Para alén da polémica das últimas horas e do cruce de comunicados entre Sogama e o Concello, desde o Bloque Nacionalista Galego queremos anunciar que imos trasladar formalmente ao Goberno Municipal a nosa proposta de que se constitúa un grupo de traballo e se elabore un estudo de cara a aplicar outro modelo de xestión de residuos na nosa cidade para lograr sacarmos Vigo de Sogama. No último pleno, o propio Goberno Municipal, por boca da tenente alcalde, a señora Carmela Silva, recoñecía o que o BNG levamos moitos anos a denunciar. O modelo de Sogama está obsoleto e non se xusta aos estándares ambientais e ás necesidades do século XXI. Sogama segue a queimar prácticamente a metade do lixo que recibe e a Morea invertido máis do 30%, facendo que só logre recuperar a través da reciclaxe o 7% dos residuos totais que recibe. A ineficiencia de Sogama é tan clamorosa que nunha cuestión tan importante como é o tratamento dos envases, recupera unha cuarta parte do que logra facer a planta comarcal de Nostián na Coruña. Do punto de vista económico, este modelo antiecolóxico só favorece os intereses privados de empresas como Gas Natural, que posúe o 49% de Sogama, ou do grupo Valtalia Copasa, con claras vinculacións ao Partido Popular e que recibiu 700 millóns de euros en contratos nos últimos anos. Unha estafa ambiental que vende incrementar en case un 70% o seu canon nos 2 últimos anos, facendo que o Concello de Vigo vai a destinar este 2025 10 millóns de euros na factura de Sogama. Isto supón que o Concello vai dedicar 5 veces máis recursos ao ano a que Sogama queime a meirande parte das 100 toneladas de lixo que xera cada ano a nosa cidade que a financiar a rede de 9 escolas infantís municipais. Neste sentido, no inmediato, desde o BNG, temos que insistir na necesidade de modificarmos a ordenanza municipal para reducir o prezo do recibo en até un 14%, tal e como vimos de propoñer a través das nosas enmendas, para evitar que o sablazo de Sogama se faga recaer directamente nas viguesas e nos vigueses. Pero diante do modelo obsoleto, contaminante e carísimo de Sogama, o BNG chama a avanzar cara a un novo sistema baseado na redución en orixe, na recollida selectiva, na reutilización, na reciclaxe e na compostaxe. Non se trata só de rexeitarmos un tarifazo injusto, senón de dar o debate sobre como xestionamos os residuos, que é unha das grandes materias pendentes en Vigo, nunha cidade onde se recolle apenas para reciclaxe o 13% do lixo, moi lonxe do obxectivo do 50% marcado pola normativa europea, estatal e galega para este mesmo 2025. Por iso, no BNG defendemos que é o momento de que o Concello se poña a traballar xa en estudar e poñer en marcha unha alternativa que permita que Vigo abandone Sogama. Un proceso no que cremos que se ten que valorar moi a serio a posibilidade de sumarmos esforzos con outros concellos da área de Vigo cara a unha solución mancomunada a nivel metropolitano.